Libros pechados, que soños roubados. Libros abertos, sorrisos e acertos. Libros pechados, barbeitos xeados. Libros abertos, outonos espertos. Libros pechados, 1000 versos calados. Libros abertos, fermosos concertos. Libros pechados, tesouros gardados. Libros abertos, abrazos ben certos. Cuidar la vida en la tierra no es difícil de lograr si todos nos damos cuenta de que es nuestro gran hogar. Mantengamos limpio el aire, también el suelo y el agua. Preservemos nuestra flora y preservemos nuestra fauna. Ya no hay tiempo de perder. Cuidar que será mañana. Cuidar el planeta Tierra. Hoy a todos los hermanos. ¡Viva la Tierra! As compañeiras e compañeiros de primeiro B queremos recomendar sobre o libro dos nosos montes. Un libro no que estamos falando de ciencias. Moi fermoso. Dos nosos grandes montes. Das árbores. Das follas. Dos fioitos. Das sementes. Tamén dos animais. De ríos. De lagoas. De plantas e flores. De casas de paxariños. Das excursiones no verán. O bicho. As estrelas de a noite. E de combatir a deforestación. Tedes que lelo. No río cada ano hai máis porcallada. Plásticos, latas, ferruxentas, neumáticos e lavadoras. Os animais estásen a facendo a vivir con todo iso. Pero unha masabel de fedorenta rematar coa súa tranquilidade. Doña Lamia terá que averiguar que ese mostrou. Este libro chamase Os boleches, animais do bosque. Recomendámolo. Por qué? Porque fala dos animais e son moi importantes. Dinos que comen e son animais boleches. Tamén nos di onde viven. E que hai que respetalos, que non hai que tirar lixo a terra. E tamén non tirar lixo a auga porque poden pensar que é comida. Amar os árboles. Non talar as árbores porque os animais perden a súa casa. Ademais, teñen pictogramas e sonidos para todas e todos. ¡Feliz Día do Libro! ¡Feliz Día da Terra! Bom día! Somos os nenos e nenas de terceiro A do Rosalía de Castro de Lugo. Hoxe, Día do Libro, imos recomendarvos un libro que temos na nosa biblioteca e que se titula A Terra Catarroce. Recomendamos este libro porque aprendemos a non contaminar, porque é importante coidar a terra. Fainos pensar sobre o que facemos ao medio ambiente, porque é moi fácil de ler. E tamén ten cousas disparatadas. ¡Feliz Día do Libro! Hola, somos a clase de cuarto A. Do Colexio Rosalía de Castro, Lugo.
Hoxe, coa conmemoración da natureza e Día do Libro, imos promocionar o conto titulado A Botiña Viaxeira ou Plis Plas. Xa veredes por qué. O autor é Toño Núñez. O ilustrador é Miguel Anxo Macía. E a editorial é Edición Fervenza. Inclúe audiovisual con narración. É unha fermosa canción coa que aprenderedes o ciclo da auga dunha forma divertida. A temática é a natureza. Un dos 4 elementos do noso proxecto. Como é a auga? Aquí tedes unha demostración para animarvos a lelo. Plis Plas. Plis Plas, un pé diante, outro detrás. Plis Plas, un pé diante, outro detrás. A clase de cuarto B. Recomenda este libro de árbol. Con súa lectura descubrirás moitas curiosidades sobre o organismo máis grande da Terra. As árbores poden ser grandes fontes de comida. É un lugar excelente para vivir. Pódense converter en vehículos, Instrumentos musicais, pontes vivas ou edificios importantes. Hai árbores moi antigas que resistiron ao paso de moitas civilizacións. Outros árbores son máis altas que a Torre de Londres. Tamén son aficionados aos viaxes. Da auga, do vento... Os bosques foron un lugar de creación de historias e lendas. E para rematar, un consello vos queremos dar. Cada árbore ten unha historia que contar. E por eso os debemos coidar. No noso planeta, a Terra, hai lugares cunha increíble beleza. Unha beleza auténtica, orixinal, natural. Queres descubrir algún deses lugares e cousas curiosas sobre eles? O libro Tesoros Naturales que debemos proteger de Ana Alonso e Violeta Monreal móstranos algúns deles. Aquí temos as cataratas do Niágara, unha fronteira natural entre Canadá e Estados Unidos. Sabías que a palabra Niágara significa trono de auga na lingua dos nativos americanos? Outros tesouros naturais que podemos atopar neste libro son a Gran Barreira de Coral en Australia, O Monte Fuji en Xapón. O deserto de Namib en Namibia. O río Caño Cristales en Colombia. A través dos libros podemos aprender moito do noso mundo. Desfruta da lectura e coida do noso planeta. Estamos na nosa horta escolar dedicada a unha poeta universal como é Rosalía de Castro. Unha gran amante dos libros e da natureza, como demostrou nos seus libros. No mes de abril coinciden dúas celebracións moi importantes: O Día Mundial da Terra e o Día do Libro. Para conmemoralas decidimos xuntalos nun proxecto chamado Ler Natureza. A clase de quinto B decidimos escoller un poema dun chairego amante da natureza e do idioma galego. Ambas dúas cousas son patrimonio e hai que protexelas e coidalas. E por iso os recomendamos a lectura titulada Os soños na gaiola, de Manuel María. Porque sí, tamén é importante ler poesía. Os soños na gaiola son un conxunto de 49 poemas de grande musicalidade que cantan con inocencia o mundo da infancia en contacto coa naturaleza. Tratase sen dúbida dunha das obras máis importantes, exitosas e emblemáticas da poesía infantil. Tamén é un eficaz instrumento para afirmar o uso da nosa lingua entre as crianzas galegofalantes ou para aproximar afectivamente a ela aqueles nenos e nenas que aínda non a falan e que están a perder os referentes do mundo rural e da natureza que o envolve. E agora os nosos compañeros van ler unha poesía chamada Natureza, de Manuel María. Temos que amar a campía e non lle facer aldraxe, non encher de porquería a beleza da paisaxe. O que ama a natureza ten que respetar a vida. Non hai meirande beleza nin emoción tan cumprida. A natureza é amiga e danos o seu amor, dende a gracia dunha espiga ao río Marmurador. A natureza é un ben, é compañeira e irmán.
e pro home sempre ten o seu corazón na man. Hola a todos e a todas, hoxe vamos vos a recomendar o libro Vivir no solo de María Pilar Ximénez Alexandre. María Pilar Ximénez Alexandre é unha escritora, traductora e bióloga española. Premio Nacional de Narrativa 2022. Naceu en Madrid o 1 de maio de 1947, licenciada en Bioloxía. A idea principal do texto é coidar o solo, xa que o conto trata sobre un rapaz que quería construir unhas vivendas nun espazo protegido. Cando foi preguntar dixéronlle que non, polo que empezaron unha pequena búsqueda para darlle unha resposta. Unha das razóns para recomendalo que é un libro moi sinxelo e fácil de resumir. Ten un vocabulario axeitado á nosa idade, 11-12 anos. O texto usa palabras fáciles de entender. Está en forma de cómic, que sempre é máis atractivo e fácil de ler para os nenos e nenas. Ten 7 páxinas soamente, polo que non dá tempo a aburrirse. Bo día! Se non nos coñeces, decirche que somos os alumnos e alumnas de sexto B do Colexio Rosalía de Castro de Lugo. O día 22 e 23 de abril celebramos o Día da Natureza e o Día do Libro. Para conmemorar estas datas tan señaladas, queremos presentarche un libro único relacionado coa temática do proxecto deste año dos 4 elementos. O libro das flores e as árbores e outros tesoros do reino vegetal, escrito pola doutora Sara José e asesorado polo director Chris Klenek da editorial DK. Gustoche a natureza? Se é así, deberías mercar ou botar unha ollada a este libro, porque trata sobre as distintas especies de plantas do noso planeta. Explica as partes, os tipos de flores dende as máis complexas hasta as máis sinxelas. Recomendámolo por varias razóns. Sabes por qué? A primeira razón é porque é unha maneira estupenda para descubrir máis sobre a natureza que nos rodea. Explica e rezoa preguntas que todos nos fixemos algunha vez. Que plantas comen insectos? Como almacenan auga os cactus? Que flores se parecen ás abellas? Onde se atopa a árbore máis alta do mundo? Como se reproduce a fotosíntese? Eres unha persoa curiosa, verdade? Pois aquí atoparás novos tipos de plantas e de froitos que seguramente non coñecías, como son as flores comestibles. É unha auténtica enciclopedia, con miles de dibuxos e imaxes incribles, así como esquemas sobre o mundo vegetal. Seguro que pensas que é demasiado longa e que ten moita información. Nada máis longe da realidade. Interesante, instructivo, divertido, fácil de ler, con imaxes que axudan a comprensión. Un libro recomendado entre os 7 anos en adiante. Estamos a olvidar algo moi importante. O que? Nos invita a repobar, a forrar a enerxía e coidar o medio ambiente. Nos xa estamos a facer no horto do noso colexio. E ti? ¡Anímate! Nos quitaron el mar, nos quitaron el cielo, vendieron por nada, se nos acabó, nos quitaron el viento, quemaron la selva, vendieron la tierra, apagaron el sol. Se llevaron el agua, secaron los ríos, dejaron vacíos los montes por carbón, soltaron las manos y estamos parados en medio del bosque viendo su extinción. Se secaron los lagos, extinguieron los seres, apagaron las luces, pidieron perdón, explotaron las minas, llevaron el oro, volvieron por más, pero ya se acabó. El pulmón de la tierra, el corazón del mundo, una patria dormida que ya despertó, nos queda la sonrisa, escribir nuestra historia puede ser distinta, puede ser mejor.